Neva na cidade dende a pasada noite é o dispositivo de máxima intensidade que despregou a Diputación con motivo do temporal composto por cento dous operarios e 52 máquinas está a despechar máis de 100 estradas provinciais con xeo e acumulacións de neve de ata un metro. E o caso das máis de 60 vías provinciais de Folgoso do Courel, Cervantes, Afón Sagrada, Návia de Suarna e Pedrafita do Cebreiro, os municipios máis afectados polas que neste intre non se pode transitar. Os operarios da institución tamén actúan en vías de Valeira, Oincio Meira, Negueira de Muñiz, As Nogais, Ourol, A Pobra do Borollón, Quiroga, Rivas de Sil, Ribeira de Piquín, Samos, Taboada e Triacastela. En total son 111 estradas provinciais de 18 concellos arestora ou cortados ao tráfico as que despexa o dispositivo da deputación.